vos tedes unha gran canteira, iso tamén é porque hai un proceso detrás. Non sei se nos podedes explicar como é ese traballo, como facedes vos. Traballamos un grupo de captación, vamos a ver partidos pola zona e ir durante a tempada vendo xogadores. E logo, bueno, pois no caso de que haya algún xogador, non só é pasar moito, e sempre intentamos fomentar pois que temos varias letras dentro de cada categoría. O ideal sempre que un xogador que está nunha letra poda cumplimentar, non, a letra superior. Pero bueno, hai casos no que efectivamente pois avisas ao clube correspondente e intentas atraer algún xogador. Intentamos levar un control máis ou menos dos xogadores da comarca ou da zona, pero bueno, nos sobre todo o primeiro é mirar para dentro, tratar de aproveitar todo o que está no club e logo ter esa información e incluso, bueno, en moitos casos fichar, pero en outros moitos conocer os xogadores dos outros clubs, pois podes ter a información suficiente para que se eles queren cambiar, ofrecerse ou aparecen, ter a información suficiente para poder decir pois encaixa ou non encaixa.